Empezamos. Sí. Bueno, pois boas tardes a todas e a todos. Vamos a empezar o pleno ordinario que correspondería ao mes de agosto. O punto primeiro é dar conta ao pleno da Corporación dos decretos ditados pola Alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. Hai, en total, 358 decretos que van desde o 2397 ao 2754. O punto segundo é dación de conta da información periódica a render ao pleno correspondente ao segundo trimestre do exercicio 2023. Ten a palabra a conselleira de Facenda, Susana. Boa tarde a todos e a todas. Nada, únicamente decir que temos un período medio de pago trimestral de 32,18 días, decir que incumplimos o período medio de pago en 2,18 debido a que nestas facturas estaban pendientes de aprobar facturas que se habían recollido no recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2023. Este desaxuste de 2 días non se debe a problemas de liquidez, sino debido a que, como se incorporaron neste expediente, son expedientes que leva tempo xestionar e tramitar. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto terceiro, que é a aprobación se procede das actas anteriores. Hai para votar a acta da sesión ordinaria do 27/7. Informarlles que hai unha corrección que se trasladou a todos os grupos, non sei se, me imagino que todos sabrán, se non dou lectura, que na aprobación se procede, dase conta do erro material detectado na acta da sesión do 27/7, punto 9 do orden do día, aprobación suplemento de crédito 2/2023, donde di funcional 2.411, económica 48.001 e importe 50.000 euros, debería decir funcional 2311, económica 48.001, importe 50.000 euros. Esa é a corrección. Entonces, se non hai outra cousa, procedemos a votar a acta coa corrección que acabo de ler agora mesmo. Votos a favor da acta, unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto, que é nomeamento de representantes da Corporación na Asociación Terras de Compostela. Ten a palabra o conselleiro Víctor. Sí, moi boa tarde a todos e a todas. Bueno, é o obxecto de tratamento deste asunto no pleno, por canto no pleno de organización da Corporación Local do pasado 28 de xuño foron designados os representantes da Corporación e órganos colexiados. Non entanto, non foi designada a representación municipal na Asociación de Terras de Compostela. Por tanto, corresponde ao nomeamento dos representantes nesta asociación. En este sentido, polo que antecede, proponse ao pleno da Corporación nomear como representante desta Corporación a Asociación de Terras de Compostela como titular o alcalde de Concedames, José Blas García Piñeiro, e como suplentes as concelleiras Susana Señorís Rodríguez e Ana Belén Paz García. Abrimos unha primeira quenda de intervencións. Luisa, BNG, Nati. Boa tarde. Bueno, vostedes son o goberno en minoría, co cual vostedes deciden quenes van as súas comisións, co cual nos vamos a abster. Moitas gracias polo Grupo Popular. Oliva. Boas tardes a todas e a todos. Nada, anunciar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Víctor. Bueno, efectivamente, corresponde a proposta ao Goberno e, someter a pleno esa consideración e, por tanto, nada máis proceder a votación da representación que se propón. Moi ben, procedemos a votar, entonces, votos a favor. Goberno, Partido Popular e Espacio Común, abstención. BNG. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, punto quinto, alteración da cualificación xurídica dun anaco dun camiño público no lugar de Firmistáns. Ten a palabra o conselleiro Javier. Hola, boa tarde. Bueno, pois este anaco pertence a un camiño da concentración onde a representación gráfica do trazado no mapa da concentración parcelaria de Bugallido e no catastro non coincide coa realidade física do mesmo. 3 parcelas privadas vense afectadas na serigrafía dos mapas citados, onde podemos ver como o trazado cruza as parcelas dividíndoas en dúas. Na realidade, o trazado físico do camiño sigue o curso polas cabeceiras das parcelas colindantes a ambos lados. Dos propietarios solicitan a desafección do camiño xurídico para afectalo posteriormente, facendo coincidir a representación gráfica deste coa realidade física. O terceiro propietario mostra a súa conformidade mediante o escrito por rexistro. Por lo tanto, proponse ao Pleno aprobar a desafección deste anaco de camiño de 240 metros cuadrados sito no lugar de Firmistáns.
Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, boa tarde e noite a todos e todas. Habendo sido solicitado por dous dos propietarios afectados e sendo notificado o terceiro e sin poñer oposición e sendo o camiño utilizado pois realmente por a parte lindante das dúas fincas, pola nosa parte anunciamos voto favorable. Moitas gracias, Luisa. Grupo BNG. Nada, boas noites a todos e a todas. No mesmo sentido no que decía a compañeira Luisa, dado que 3 son os veciños afectados, 2 os solicitantes e que o terceiro non mostre ningún tipo de oposición e que ademais conta cos informes técnicos favorables para esta alteración da cualificación xurídica, anunciar o noso voto favorable. Moitas gracias polo Grupo Popular. Anunciar o noso voto favorable. Moitas gracias. Procedemos entonces, Javier. Procedemos a votar. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 6º, fixación dos festivos locais para o ano 2024. Ten a palabra o concelleiro Víctor. Sí, bueno, como todos os anos corresponde ao Concello fixar os festivos locais, unha vez que a Xunta de Galicia, mediante decreto 112 do 2023, 29 de xuño, fixa o calendario laboral para o ano 2024, sinalando como festas de carácter obrigatorio non recuperable os festivos para Galicia, pois corresponde ao Concello fixar os dous festivos locais. Nese sentido, por parte da Alcaldía, se propón como festivos locais para o 2024, o xoves 9 de maio da Ascensión, así como o luns 24 de xuño, festa de San Xoán. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Sendo os días que habitualmente se solicitaban por parte do Concello, anunciamos o noso voto favorable. Moitas gracias. Nati. Boa tarde de novo. Bueno, como decía antes, vostedes son o goberno, a nos nin nos parece mal, nin nos parece ben, pero como están en minoría, nos vamos a abster. Moitas gracias. Grupo Popular. Anunciar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Víctor. Votos a favor. Perdón, votamos. Votos a favor. Goberno, Partido Popular e Espacio Común, abstencións. Bloque Nacionalista Galego, moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 7º. Solicitude de participación no POS Plus adicional 2/2023 da segunda fase da Diputación Provincial da Coruña. Ten a palabra Gustavo. Boas noites a todas e a todos. Isto trátase de uns investimentos que aprobamos xa no POS no 2023, onde iba incluído a implantación da cociña central. Comunícasenos desde a Diputación que non cumple os requisitos para ir no POS principal e sería cambiar este investimento e pasalo a gasto corrente para poder así, desde o Concello, con ese gasto corrente, asumir esta inversión e non directamente desde o POS. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Bueno, como xa era de esperar, pois o investimento para a cociña central non podía entrar dentro do POS pois que non era unha obra rematada e o que quizá nos chama un pouquiño a atención é que se decida que estos 305.740,77 euros destinados a gasto corriente vayan solo para gasto corriente de limpieza viaria, cando está recientemente axudicada e no orzamento deste ano xa se recolle o custe total que é 1.055.489,71. Quitando todo isto, se realmente se vai detraer esta aportación para destinala á construción da nova cociña central, pois lóxicamente terá que ter o noso apoio. Moi ben, moitas gracias polo BNG. Hola, moi boa tarde. Bueno, para a nosa sorpresa, esta é unha decisión totalmente unilateral, que non foi consultada o noso grupo político. Supoñemos que xa está pactada co Partido Popular, co cal pouco podemos facer nese sentido. Teñen ampla maioría, ambos os dos grupos municipais. O que si nos sorprende que, efectivamente, decidan destinar eso á limpeza viaria e nos sorprendan tamén agora con que o van a destinar á cociña central cando é un proxecto aprobado no seu momento, no que existe un segundo requerimento que haberá que responder e haberá que ter un informe definitivo e en función diso escoller. Por lo tanto, xa estamos dando por perdida a cociña central a través do que aprobamos no seu momento e buscando agora unha solución a través de gasto corrente que se pode destinar a eso, a limpeza viaria ou a calquera outra cousa que poidan modificar ao longo deste tempo. E como non nos fiamos, pois, dende logo, non estamos a favor de que isto sexa así. Moitas gracias polo Grupo Popular. Eu creo que é importante non perder esta obra, que eu creo que é importante para todos os grupos, polo que levamos loitando tanto nos mandatos pasados como no da hora, o cal conta con o noso voto a favor, por suposto. Moi ben, moitas gracias. Gustavo. Sí, solamente contestar un pouco a David, perdón, que sí, é verdad que é o segundo requerimento, pero o requerimento xa é de abril.
Usted estaba de concelleiro, se non me equivoco, onde xa pudo facer as modificacións que lle pediron, porque o que nos piden exactamente é o mismo que nos pediron en abril. Si queres, digo yo que é justificación normativa, cálculo, deseño, valoración das instalacións imprescindibles para o seu funcionamento, tiña que ter, o proxecto le tiña que levar a extracción das zonas de ecuación, justificación de saída de fumes, en relación a edificios veciñais, etc. É exactamente o mesmo que en abril, e non se modificou, polo tanto, a nosa decisión é meter un gasto corrente, e desde o gasto corrente executar esa obra. Abrimos unha segunda quenda, Luisa. Nada, simplemente, como dixen antes, vamos facer un acto de fe esperando que efectivamente eses cartos se destinen a construción desa nova cociña central que tanto nos beneficiaría e, polo tanto, desta vez vamos a votar a favor. Moi ben, gracias. O BNG. Como dixen antes, nós non podemos facer un acto de fe. Non nos fiamos e, de feito, tivemos que pedir directamente en Secretaría ese requerimento, o cal temos, durante o verano, o mes de xullo. O de abril xa foi aprobado en pleno un cambio de nomenclatura, haberá que dar resposta a ese segundo requerimento e a partir de aí continuar co expediente. Sobre o gasto corrente que podíamos destinar agora esta partida, podría ser a múltiples cousas, pero como dicimos, nin se consultou, nin se preguntou, nin se negociou, que é un pouco a dinámica que está a seguir este goberno. Bueno, negociou o mellor cos compañeros do Partido Popular, eso non o sabemos, pero en todo caso, fiar todo isto á cociña central nos parece un pouco un acto de cinismo, en tanto que sabemos que é un dos principais proxectos estrela do anterior mandato, cando realmente xa está incluído nunha fase anterior do POS. Por lo tanto, como digo, non conta con o noso apoio, porque consideramos que as canles tiñan que ser outras, e que, ademais de ser así, tiña que figurar ese requerimento no propio expediente que se trae hoxe a pleno. Grazas. Moi ben, vamos a proceder á votación. Eu antes explicar unha cousa. A mí un acto de cinismo pareceme chegar aquí e dicir isto, dicir que non se negociou, o portavoz, usted sabe que non estaba como para poder contactar con vostedes, sentarnos a negociar nada. De todas formas, saben que este punto veu ao pleno e o aprobamos por unanimidade no cal iba a cociña central e despois, desde a Diputación da Coruña, se nos reclamou e se nos recordou que este era un expediente incompleto, un proxecto incompleto, porque, tal como din as normas do POS e como explicou o concelleiro, teñen que ser obras finalizadas e que se podan empezar a executar ou a usar unha vez se remate. Usted, que foi concelleiro de urbanismo, ou perdón, que foi concelleiro de educación, ademais foi o concelleiro que levou directamente durante todo o proceso este proxecto, que coñece moi ben, que ademais sabe que non tuvo problemas só esta fase, sino que xa tuvo na primeira fase, a pesar de que se advirtiu en numerosas ocasións que o proxecto estaba mal, agora estamos pagando as consecuencias tamén de ter que estar parada a obra por esa razón, e usted sabe perfectamente, ademais, que este proxecto xa viña con problemas desde o principio, e usted o coñece ben, sabe, por exemplo, o problema que ten ca uralita do techo, verdad? E sabe tamén o problema que ten cos pilares da propia, verdad, que os coñece ben. Entonces, a mí o que me parece un acto de cinismo pola súa parte, a ver, eu escoito a todo o mundo cando fala, me gusta que se me escoite tamén a mí, vale? Me parece un acto de cinismo pola súa parte chegar e dicir isto, porque usted, como lle dixo o concelleiro de Obras, tuvo tempo suficiente para solucionar este proxecto en canto foi requerido pola Diputación da Coruña. E vostede non o fixo. Eso sí me parece un acto de cinismo. Me parece un acto de cinismo non correxir os problemas que usted sabía sobradamente que tiña e que ten este proxecto. O cal, vamos a proceder a votar. Votos a favor do punto. Grupo de Goberno, Grupo Popular e Espacio Común. Abstencións? En contra? BNG. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto 8º, que é a aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2023. Boa noite de novo, pois efectivamente traemos a aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2023, no que se engloban facturas pendientes do ano 2022 por importe de 567.370,19 euros, que son gastos necesarios e en gran parte os mesmas responden a servicios e actividades postos en marcha xa hai varios anos. Decir que todos e cada un
dos xustificantes que integran o decreto están asignados polos responsables do gasto, é dicir que tamén se tramitaron varias modificacións dos contratos de limpieza de instalacións e iniciouse o expediente de modificación dos contratos de monitoraxe dos servicios complementarios de educación. No mes de xaneiro tamén se aprobou a contratación do suministro de electricidade dentro do acordo do marco da FEM, xa que varias destas facturas se corresponden co gasto de electricidade. No que se refire á falta de tramitación dos expedientes de contratos menores, a sobrecarga dos distintos departamentos de contratación aos departamentos responsables, pois tamén queda justificado. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, despois de ver o informe de Secretaría de Intervención, que son gastos, ademais, realizados no 2002, todos conformados polos propios técnicos, aínda que en algún dos casos non se tramitara o correspondiente contrato, a maioría tamén son facturas de suministro eléctrico, polo cual vamos a votar a favor. Moitas gracias polo BNG. Hola, bo día a todos. Hola. Nada, adiantaramos a abstención. Perdón? Adiantaramos a abstención. Sí, gracias. Polo Partido Popular. Adiantarnos o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Susana. Nada, gracias. Procedemos entonces á votación do punto octavo. Votos a favor. Grupo de Goberno, Grupo Popular e Espacio Común. Abstencións. BNG. Pasamos ao punto noveno. Modificación do suplemento de crédito 1/2023. Ten a palabra Gustavo. Boas noites outra vez. Bueno, isto trátase de cambiar o investimento dunha obra que ao principio pode 212.000 euros para a realización dunha senda peonil en varios tramos urbanos do Camiño de Santiago. Esta obra ten uns permisos de patrimonio e augas de Galicia que polo que están tardando a contestar e a chegar non vamos ser capaces de efectuar esta obra. E o que se propón é cambiala por outras obras que están proxectadas pero que levaban financiación e que non chegaba esa financiación, por exemplo, como é o soterramento da liña de media tensión que é necesaria para o CEIP do Milladoiro, para o novo CEIP, onde nos faltarían 102.000 euros, para a desbrozadora do tractor, onde nos faltan casi 11.000 euros, tamén co sobrante meter unha obra nova que nos están demandando desde Framil, concretamente, que é un parque infantil, que son casi 18.000 euros, e o sobrante nunha serie de facturas que son direccións de obras, proxectos e certificacións varias. Como non se vai dar invertido estes 212.000 euros no que falta de ano, modificalo por estas outras inversións. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luís. Bueno, pois traemos a este pleno desta vez a modificación do suplemento de crédito 1/2023. Asistimos novamente despois do asalto á Caixa de Tesorería por parte do señor García, que lembremos pasou en algo menos de 3 meses de máis de 8.000 euros a 300.000, a unha nova falta de rigor e seriedade pola súa parte á hora de planificar a xestión e os gastos. Como ben comentou o concelleiro, que non foron capaces ou non serán capaces de levar esta obra a cabo que hoxe vamos a modificar. Despois da tramitación de 2 suplementos de crédito, neste período corto de tempo e que poñen ao Concello nunha situación que pode afectar a súa capacidade financiera, como se desprende do propio informe de Secretaría de Intervención, no que se di, cito textualmente, a utilización do remanente de tesorería como fonte de financiamento incide de forma negativa na estabilidade orzamentaria e na regra de gasto. Atendendo a isto e ao escaso marxe de capacidade de financiamento do orzamento deste ano, a tramitación do suplemento de crédito 2/2023 levaría a incumplir a regra de gasto e o principio de estabilidade orzamentaria 31/12. E continúo. Esta intervención ven detectando a falta dun orzamento adecuado ás necesidades concretas do exercicio corrente, que impide que se dispoña de crédito para imputación ao orzamento de determinadas facturas o que demostra unha falta de planificación do gasto público. A tramitación do suplemento de crédito 2/2023 deixa sin marxe ao Concello para levar a cabo outras modificacións orzamentarias financiadas co remanente de tesorería. Estánse a ampliar servicios a costa do aforro do Concello sin que estes gastos estén previstos nos plans orzamentarios a medio e longo plazo, o que demostra unha falta clara de planificación e control. Así que hoxe temos que decidir aquí se aprobamos ou non unha modificación de crédito.
O suplemento de crédito 1-2023, que non esquezamos, aprobouse apenas fai unhos meses no pleno do 11 de maio, e que debido á tramitación dun seguinte suplemento e á falta de rigorosidade e planificación do señor García, ora vémonos na tesitura de, como se di coloquialmente, de vestir un santo para vestir outro ou de sacrificar unha actuación para poder facer outras. A proposta que timos encima da mesa é renunciar á creación da senda peatonal en varios tramos urbanos do Camiño de Santiago para poder realizar unha obra urxente e necesaria, como é o soterramento da liña de media tensión para a construción do novo CEI de Milladoiro, ou para poder pagar direccións de obras e redaccións de proxectos que parece que nadie contemplou, ou mesmo para adquirir unha desbrozadora para o tractor ou facer o parque infantil en Framil. Como decía, falta de planificación e de xestión. Tamén, se mo permiten, quería apuntar un dato do expediente que creo que está incorrecto, se non é así, xa pido disculpas anticipadas. En canto ao soterramento da liña de media tensión, o importe previsto que figuraba era un 128.406,60 e o novo importe ascende a 230.924,19, destinando logo nesta modificación un total de 102.517,59 euros. No suplemento de crédito que se trae hoxe, no suplemento de crédito que hoxe vamos a modificar, xa se contemplaban 150.000 euros para esta actuación. Polo tanto, o único que se tería que destinar agora son 80.924,19 e non 102.517,59. Polo que, de sair adiante esta modificación, pediría que esos 21.593, xa que hoxe se inicia o curso escolar e fai unhos días que no Consello Municipal Escolar saliu a palestra que por falta de fondos non se puideron atender solicitudes básicas como pintado de aulas e demais, e porque había que priorizar que estos cartos se destinen a atender a petición dos centros escolares hasta onde cheguen. Moi ben, moitas gracias polo BNG. Hola, boa tarde a todos e a todas. Sobre esta modificación de crédito, a obra que se vai deixar de realizar, a senda peonil en varios tramos urbanos do Camiño de Santiago, polo que falamos que a veciñanza de Tlasmonte, esta obra, a previsión era facela xa en 2020. Falando cos técnicos e a veciñanza, foi o que nos comentaron. Sen embargo, adiouse hasta aprobar este suplemento de crédito. E agora colle e volvese a quitar esta obra, volvese a adiar para realizar outras obras cando isto aprobarámoslo en pleno. E nos consideramos que hai que cumplir os acordos que tomamos aquí en pleno. Tamén estamos absolutamente en contra da certificación da obra de pavimentación en Pellas. Falando ca veciñanza, e é coñecido pola alcaldía, ten varias eivas, como a pista perigosa de dobre sentido, a ponte sobre o regato do Ameneiro, un stop absolutamente perigoso, entón anunciamos o noso voto en contra. Moitas gracias polo Grupo Popular. Desde o Grupo Popular nos consideramos que todas as obras evidentemente son importantes, por suposto a da senda de transporte era importante para os veciños e tamén para nós, pero se estamos pendentes duns informes os cales non han chegado podemos perder e non sustituílas por outras, pois eu creo que ademais indo a do CEIP de Bentín, que todos, volvo a repetir o mismo antes da Cociña Central, no mandato anterior estábamos todos de acordo e íbamos todas a unha, neste, bueno, xa vexo que cambiou as cousas, entón conta con o noso voto favorable. Gracias. Gustavo. Sí, bueno, decir unha serie de cousas. Luisa, planificación e xestión, vou decir, estaba no goberno, aprobouse aquí. E máis voulle dar un dato, en obras levanse invertido máis de 2 millóns de euros. Se non o que é conveniente, pero podolle decir obras que se fixeron con este plan, por exemplo, as aceras que se van facer de Covas a Bertamiráns, o plan de seguridade viaria no rural que se está facendo, a obra das Poncheiras, o asfaltado da urbanización Aldea Nova, as rúas da Peregrina. Eu creo que falta de planificación e xestión, dicirlle aos veciños de todos estes lugares que non hai planificación e xestión cando as obras están feitas, é verdad que é difícil sacar unha obra. Eu non vou dicir o contrario, non vou dicir que non é fácil dicir, pois esta obra, en este caso, non será feita por tempo, ten 6 meses de execución. Mira, que mes estamos e non chegaron os permisos. Pois sería perder, así de claro, perder esa financiación. Podemos utilizar para outras cousas sempre cando aprobe este pleno. Esta obra que xa ten proxecto tal, podese meter en outro plan máis adiante, sin problema ningún. Non queda aí abandonado nun caixón que non exista. Eu creo que, a ver, falta de planificación, falta de xestión. Cando este estaba no goberno, non vexo moi claro o que está dicindo, nada máis. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luisa.
A ver, sei que se fixeron varias obras, pero sigo insistindo. Hai neste goberno e no anterior moita falta de planificación e xestión, porque hai moitas cousas que se levan arrastrando desde fai moitos anos. Alexandre? O de deixara nun queixón, esta obra deixouse nun queixón durante 3 anos aproximadamente. Grupo Popular, moi ben. Gustavo? Só decir que a financiación non é infinita. E hai que xestionar, e hai que decidir, e hai que escoller. E aí estamos. Nada máis. Bueno, decir que a planificación e xestión deste goberno veámolle uns meses, polo menos. Vale? Pode ser que o goberno anterior pecase de planificación e xestión, incluso o goberno anterior ao anterior igual pecase de planificación e xestión. Non quero dicir ao mellor que os que agora non están no goberno e porque non estén agora son mellores xestores que os que están agora. Porque ao final parece que conmigo todo va bien, sin mí todo é un caos. Tampouco vai a ser así. A realidade o demostra que non é así. E aclarar só dúas cousas. Alexandre, isto non é do ano 20, isto é posterior ao ano 20. Sí, dixeches que era do ano 20, igual non vamos a entrar. É un proxecto que está aí, que a intención sempre foi facelo, e non quere dicir que, como dixo Gustavo, que se vai a esquecer este proxecto. O proxecto está aí e o proxecto se podrá executar cando haxa financiamento e cando haxa cantidade económica, pero eu creo que de todas formas a planificación e a xestión é, sabendo que hai unha obra que vale 212.000 euros, quero recordar, que non se pode executar neste ano progresa, polo tanto, antes de que acabe o ano, pois eu creo que a planificación e a xestión é coller outras obras que son necesarias e outros servicios ou suministros que son necesarios, que ao mellor son menos populares, pero están aí. Por exemplo, a adquisición dunha desbrozadora para o tractor. Recordo que o tractor traballa todos os días e durante 6 meses en quenda de mañán e de tarde. Creo que é necesaria comprar unha desbrozadora para o tractor. Ou, bueno, soterrar a liña de Milladoiro, que ademais está dentro dun convenio, Luís, explicarche que a cantidade que constaba de 150.000 euros era incluindo con proxectos e direccións de obra. Vale, por eso non é que haxa un erro de cálculo, está fixada, se pagan proxectos e a dirección de obra tamén vai aí incluído. E hai un exceso de gasto derivado dun proxecto que ten que facer Fenosa, porque é a única que pode facer o proxecto como eles queren, porque é a única que, bueno, Natur e agora, e ademais aparecendo na zona unha rede de telefónica que tamén hai que variar. Co cal, esas son as razóns. Por iso, repito, eu creo que a planificación e a xestión é non perder 200.000 euros, sino invertilo noutras cousas que son necesarias e que tamén os veciños de outras zonas están pedindo. Procedemos a votar. Votos a favor? O Grupo de Goberno e Grupo Popular. Abstencións? En contra? Espacio Común e BNG. Moi ben, moitas gracias. Pasamos entonces ahora a robos e preguntas. Luisa Robos, un robo, polo BNG. 5 robos e Grupo Popular un robo, 2 robos. Na preguntas despois. Luisa. Nada, meu robo é que se contesten as preguntas formuladas en tempo forma e que se implementou o regulamento de participación en canto a publicación das xuntas de goberno local. Ben, moitas gracias. Polo BNG. Empeza David. É un rogo da Asociación de Veciños de Coira que, por favor, se poñan en contacto cos seus representantes para explicarlle a situación real na que se atopa a execución da senda peonil de Coira a Ventín. Como saben, estaba xa planificada no Plan Único 2019, axudicada no ano 21 e van alá 2 anos. Reúnanse con eles, por favor, expliquenlle a situación real dese proxecto. Non vai a ser que pase tamén como coa de Trasmonte, vaise deixando e finalmente non hai tempo de executar e acaba caendo, sobre todo cando non é prioritaria para parte desta corporación. E tamén, ao fío do que comentan os veciños de Coira, que por favor se reúnen con eles e explíquenlle cal vai ser a proposta para arreglar o tramo dos interiores da aldea correspondente ao Concello de Ames. O Concello de Santiago está a executar os interiores conforme a un plan único do pasado ano 2022 e queda metade da aldea por facer. Por favor, explíquenlle o que queren facer nesa aldea e buscar solucións.
Mire, por aclarar simplemente, non sei cando falou usted con eles, eu estuve esta semana con eles, esta semana, a semana pasada, e non me trasladaron ninguna cuestión deses, e estuve con representantes da Asociación de Veciños de Coira, mirando temas de saneamento, por exemplo, e alguna outra cousa, pero deso en concreto non me trasladaron nada porque tivemos unha reunión aquí no seu momento e se explicou, sendo usted concelleiro ademais, cal era o procedimento e cal era o proceso que estaba a senda de Coira. Alexandre ou dame igual, digades. No BNG creemos que se debe garantir o carácter aconfesional do Concello, cousa que parece se perdeu visto as últimas imaxes nas procesións da Madalena e da Peregrina, onde os membros do PSOE e do PP ían na procesión coa medalla do Concello, símbolo que nos representa a todos os amesáns e amesás. Dende o BNG consideramos que se debe de garantir a condición de cargo público, separar, a condición de cargo público coa participación en actos relixiosos. A veciñanza amesá é plural, diversa e heteroxénea, e viu nas redes como moitos dos seus representantes asistiron ás procesións católicas das festas de Ames dándolle un carácter oficial portando unha medalla que é símbolo do Concello. Dende o BNG queremos reivindicar a pluralidade da sociedade amesá e a liberdade relixiosa e de culto de todas as persoas. E por isto mesmo que para asegurar a liberdade relixiosa e de culto de todas as persoas debese garantir a confesionalidade do Concello. A súa participación nesta procesión recordounos a moitos de nós, tivemos un déjà vu porque parecía que estábamos na comparsa dos de Bugallido do Entroido. Con todo, queremos puntualizar que non criticamos que os concelleiros e as concelleiras na súa vida privada, como digo, como un veciño máis, practique a súa liberdade relixiosa, faltaría máis, e acuda ás procesións e ás festas que queira. Pero recalco, a título individual e nunca como representantes do Concello, portando a medalla que así o simboliza. O que quero decir, rogo, por favor, que se cumpra o artigo 6, concretamente o apartado L do Código Ético que aprobamos en novembro do ano 2021. Moitas grazas. Moitas gracias. Vai, Nati. Vale, no anterior mandato, eu como concelleira de Novas Tecnoloxías e responsable do servicio de que formaba parte do Comité de Seguridade, igual que a secretaria, igual que vostede, alcalde, creo que avanzamos en materia de seguridade informática co esquema nacional de seguridade, creo que fixemos entre todos e o equipo e o Departamento de Informática un bo traballo. Rogo, por favor, que se nos dote os concelleiros da oposición de contas de correo electrónico, xa que non podemos usar ou non debemos usar unha xenérica porque estamos a comprometer o sistema. Entonces, na maior brevedade posible, nos gustaría que, cando fose posible, pois que se dotara que todos tuveramos unha conta personal de correo electrónico. Gracias. Hola, boas outra vez. Nada, eu simplemente quero rogar que, por favor, nos actos do Concello non haya zonas VIP para o Goberno e compañía como vimos no peche do Amesón. Moitas gracias. Alexandre. Boa tarde de novo. No pleno anterior houve un roubo pola miña parte dun sinal que estaba torto e deducimos que polas obras da emenda central. O problema é que non se arranxou, senón que observamos que hai máis sinais tortos e de feito saliu nas redes sociais hai pouco un que caeu encima dun coche. Entón rogamos ao Goberno Municipal que lle bote unha visual ao mobiliario urbano. Moitas gracias polo Grupo Popular. Creo que xe pola mañá hubo unha incidencia no funcionamento da plataforma da prescripción. Entón, rogaríamos se poderades notificar que a incidencia na página web cando non funcione, cando volva a funcionar. Vale, pois volva a suceder. Xa está solventado. Non, solventado xa sei, pero que se notifique cando non funciona e cando volva a funcionar, porque a xente non, claro. Que saquemos un aviso dicindo que non é un problema da xente que se está... Vale, perfecto. Gracias. Ana? A revisión de as obras que se fixeron na aldea de Funxeiras, que as arquetas quedaron os tubos moi pequenos e cando chove desborda e entralle pas casas. Moitas gracias. Mais? Preguntas? Luisa? Bueno, preguntando xa. Singular. Luisa.
Nada, é unha pregunta que me traslada unha veciña de si os contenedores de basura que se colocaron no aparcamento do Supercor van a quedar aí ou se van a reubicar, xa que impiden a visibilidade ao xirar para a izquierda. Volverán ao seu sitio. Comunícolle por escrito á empresa mañán mesmo. Venega, David? Ten o alcalde pensado recibir a Asociación de Veciños Pedra do Fuso e atender as súas reclamacións? Mire, precisamente voulle contar. Sí, voulle contar. Mira, a semana pasada, é unha pena que non estén aquí, que habitualmente veñen aos plenos. A semana pasada, alguén me pasou unha publicación, non sei se era súa ou de quen era, onde dicía que eu non quería atender aos veciños da asociación. E chamei, ademais, os que estaban ali da foto, e me dixeron que eles en ningún momento comentaron nada deso. Que eu os quixera, que non os quixera. Non, estou dicindo, é que o mellor o problema que temos é que é moi fácil soltar cousas así, pero cando queira, convocos con este diante. Señor Santomil, non, cando queira, convocos con este diante e a ver se é capaz, porque ou minten eles ou minte usted. Porque os que estaban na foto falei con eles e me dixeron que eles en ningún momento nesa visita que fixeron que lle trasladaron a vostede que eu non o recibía. E máis, me dixeron, non, viñeron a buscar un camiño e viñeron me petar á porta para que lle enseñara ali unhas cousas que había. Foi o que me dixo un deles. Sí, pero non teño ningún problema, Non. Xa sei que usted o teatro vai ben, pero mire, voulle dicir unha cousa. Para a semana, perdone un momento, perdone, usted está, se eu traballei de porteiro de discoteca e de camarero, e estou moi orgulloso de traballar de porteiro de discoteca e de camarero, porque gracias a eso pudeme pagar os estudios, e estou moi orgulloso. E non é ningún trauma para min, nin nada malo, digo yo sinceramente yo digo. Ao mellor o problema que teñen é que algúns de ustedes non probaron nunca a traballar deso. Se o probaran, igual pensarían de outra maneira, pero non se preocupe que para o próximo pleno vamos a falar deste tema aquí, porque vou a chamar á persona que está con vostede na foto e que diga se é certo o que vostede di aí. Porque é moi fácil escribir cousas, pero despois hai que demostralas. De todas formas, direille para a súa información, porque igual o descoñece e estaba no goberno naquele momento, pero bueno, hai cousas que seguramente non podía atender, que eu estuve reunido con representantes desa asociación de veciños e por eso se meteu nun modificado de crédito, nun suplemento de crédito, se meteu unha obra para mellorar a seguridade viaria en Pedras, porque estuve reunido con eles precisamente. Non sei se lle queda claro a miña resposta, pero de todas formas para a semana quedamos con estas personas e que lle aclaren vostede a ver se me minten a min ou lle minten a vostede. Escarlata. Nada, a miña pregunta é, vou a traer probas xa para que todo quede, porque esta alcantarilla que traslada a veciñanza de Paraxe do Porto notificouse presencialmente no mes de xullo a concelleira Ana Paz, fai pouquiño o policía Lemos, todos eles iban a dar parte ao señor Gustavo desta incidencia e leva, como digo, 2 meses sin arranxar. Por favor, atendan a petición da veciñanza desta zona de Bertamiráns. Graciñas. Sí, ademais o técnico de augas xa estuvo ali mirando o que pasaba ali. Cal é a pregunta? Por que non se arranxa? Perdón, que non a formulei. Que problema hai que por que non se arranxa? Perdón. Cando nos faga un informe o técnico de augas sabemos por que non se arranxa. Ou cando se arranxa. Nati. Bueno, boa tarde. A verdade que como non pasaron 100 días eu non vou a interpelar a ningún dos membros novos do goberno conformado en minoría. Pero como xa, a pesar de que eles xa fixeron unha rolda de prensa cando levaba un mes para anunciar grandes logros, que conste. Pero bueno, a miña pregunta vai a ir dirixida a unha persona que xa non é nova no goberno e que é a persona responsable do Departamento de Comunicación que ostenta o señor García. Vou empezar con antecedentes, como se viña facendo un pouco por lógica e por acerto en casi todos os sitios co departamento de prensa. É dicir, normalmente había unha convocatoria de prensa ou non, logo se facía unha nota, esa nota se enviaba aos medios, unha vez que se enviaba aos medios, algúns decidían, dependendo, publicar ou non, según interés ou outros intereses. E, como sempre, o noso departamento de prensa se lle daba a través da página web e das redes, de alguna forma, ten a finalidade a nosa página web de informar e de comunicar aos veciños e veciñas de Ames. Pois vou a poñer 2 exemplos. Volven das tarjetas bono de comercio Ames con 70.000 euros para gastar en decembro. Isto publicado o 1 de setembro
no correo, el correo gallego. Bueno, pues pensaré, digo, jolín, empiezo a ler a noticia por riba e digo, pues debe ser unha noticia de antes. Pues no. Nati, é que eu de verdade me costa Perdona, escutarche porque te estou pegas moi moito. chegado ao micro, que como se cae, te importa? Ai, gracias. Bueno, me vexo que no, porque Ana Paz ha querido romper tamén esta ocasión unha lanza a favor de los establecimientos perjudicados polas obras da humanización que se ha obrigado a cerrar el tráfico. Non aparece para nada nas nosas redes sociales, ni na página web, ni nas redes sociales que temos que normalmente dan información. Pero bueno, non pasaría nada, porque hai así un montón. Vou a poñer solo 2 exemplos, pero si algo me parece gravísimo, importantísimo, es que, para que eu me entere, reunión cas traballadoras e traballadores da planta de tratamento de lixo de Serbia, todo isto se publicita e non aparece en outro sitio na página de Instagram dos socialistas de Ames. Co cual, a miña pregunta é, eu non sei que está pasando co Departamento de Comunicación. Me gustaría que me explicara, por favor, por que ahora as noticias, en vez de trasladarse a través da canle oficial que é a página web, nos temos que, non sei, ir todos ao Instagram dos socialistas de Ames para facer un seguimento das noticias. Vou anticiparme, se me va a contestar que o que hubo aquí esta reunión, que non tiña nada que ver co Concello, que non era de carácter institucional, tamén xa lle digo, non é o lugar máis axeitado para facer aquí reunións, pois non sei, con alcaldes do PSOE ou compañeros socialistas. A miña pregunta é, realmente está secuestrado o Departamento de Comunicación ou vai todo ben ou nada máis? Valore vostede mesmo. Eu vexo noticias todos os días, o que pasa que ao mellor non están contentos vostedes cas noticias que quixéramos que sacaran ustedes, pero sacamos as que nos consideramos, para iso somos goberno, en minoría, certo, pero para iso somos goberno. Cando vostedes estaban no goberno, vostede que administraba a política de comunicación o facía como consideraba, e creo que non houve ningún membro desta corporación que lle reprochara nada. Creo que na anterior mandato, se houbera, por as fotos que salía o goberno e non a oposición por parte do Partido Popular. Pero, xa lle digo, nós administramos a política de comunicación do Concello como consideramos, pode ser criticable, usted o pode facer, ou calquer veciño ou veciña que así queira, igual que lle pasou a vostede cando vostede administraba a política de comunicación daqui. Rosalía. Sí. A miña pregunta é sobre transparencia. Entón, revisando a página web, vin que están sin actualizar os datos de todos os concelleiros, de algúns concelleiros. Entón, como me consta que o Departamento de Prensa fixo o seu traballo, porque, bueno, polo menos a nós nos solicitou esa información, a miña pregunta é, cando pensan actualizar iso, posto que fai pouco festexábamos ser o concello máis transparente de Galicia, bueno, pois estaría ben ir cumplindo para seguir sendo. Non éramos o máis transparente de Galicia, éramos o terceiro e despois o segundo. De todas formas, creo que, bueno, se non o saben, así o traslado, o responsable da página web estivo de vacacións durante gran parte do mes de agosto, por eso seguramente non se actualizou a web. Todos os traballadores teñen dereito ao seu mes de vacacións ou ao que lle corresponda. Alexandre. Sí, quería preguntar se o Goberno ten constancia das condicións laborais dos traballadores da obra da Amendoa Central, concretamente dos traballadores de raza negra, porque nos chegounos por varias vías, aparte que besos que non levan MEPIs, algunos non levan MEPIs, outros sí, tal, certo racismo, certo tratamento con eles, entón quería preguntar se o Goberno ten constancia. O Goberno ten contratado unha dirección de obra, ten contratado un responsable de seguridade e saúde, que son os que se encargan de vixiar e de controlar todo eso. A nós non nos entrou ningún escrito no Concello, non sei se Gustavo ou Susana, que son os responsables, teñen coñecemento de algún. No momento que nos entre algunha queixa formal no Concello, a revisaremos, pero polo momento non chegou nada todavía. Grupo Popular. A miña pregunta é que hoxe moitos pais preguntarnos se sabedes cando vas a sacar a resolución do listado de axudas do material escolar. Sí, as do curso 2022-2023 xa están, as do próximo curso estamos á espera do orzamento. Más? Roberto, verdad? Sí. Nada, a miña pregunta vai para Gustavo. Eu quería preguntar se existe algún plan de prevención de inundacións nestas obras que se están facendo aquí na Almendo Central de Bertamiráns. Caso de case inundacións ou a valoración de daños. É unha obra que non levo eu, pero farei a consulta ca técnica. Ok, vale. Controlado por Aguas de Galicia, autorización de Aguas de Galicia.
con todo o que se fixo. Mais? Quería preguntar se se poderían pintar dos pasos de cebra, unha rotonda esa aí da condominia, porque a xente, bueno, que se ves de Almomuillo, chegas aí, non tes, ou a través esa rotonda, non tes un paso de cebra, e outro no cruce do Santo. Eso se pedirá, hai tempo, por problemas de que a Diputación. Sí, pero o que pasa é que hai 15 días pintaron un paso de cebra nesa carretera. Pero novo existente. Novo. Entón, extrañoume, como xa era unha petición antigua, e agora pintar algún que non sabía que era. Sí, a ver, ese novo pintou na Diputación, de todas formas faremos unha consulta á Diputación para estes dous novos, porque a carretera é deles, non depende de nós. Mais? Moi ben, pois levantamos a sesión. Moitas gracias.